por dicilo. Vale, veña, va. Vamos ao precio xusto, Mon. Que? Trouxeche as luvas? Sí, teños aí, tranquilo. Ponas. Teños aquí. Tens que destapar e... No, pero ponas, porque hoxe é moi delicado o tema, Sí, veña, va. Hoxe non fomos ao barato, E lembren que o que acerte o precio xusto, seña do plató ou sexa da casa, leva... No, temos ali un follón, unhas señoras ali que están... Tomaron as pastillas da noite pola mañá, un follón... Señoras. Sí, no, mezclaron as pastillas, mamaíña. Porque non lle podes tocar a isto, non? No, non lle podo tocar, no, tens razón. Estás? Sí, estou perfecto. Vale, importante, quen diga o precio xusto leva para casa. E hoxe, cuidado, Hoxe podría ser un regalo dun presidente de gobierno, Cuidado co de hoxe, Sí ou non? Sí, totalmente. Hoxe podía ser, cuidado. Levarase este obxeto a persoa do plató da casa que nos diga o prezo xusto deste colar de perlas. Hoxe traemos un produto que pon a proba o voso ollo clínico. Presentámoslles este fermoso colar, porque hai quen o mira e ve luxo, elegancia e exclusividade. E hai quen pensa que viña de agasallo cun perfume. Agora, concursantes, se queredes levarvos este colar, tedes que dicirnos o seu prezo xusto. Bueno, poñamos aquí unha imaxe, unha foto aquí na pantalla grande para que o público do plató vexa. Este é exactamente o que está aí, Vale? Cantas perlas son? Que marcha dá cantas perlas son? Polo precio. A perla está a precio a cada perla. Vou dar unha pista importante. Son perlas, Non é plástico. Non é plástico. Son perlas. Perlas hai nas de moitos tipos. Bueno, xo sei. Eu tamén sei de perlas. Tú sabes, xa? No. Eu non me acordo. Xa está, veña, va. Coste que pensei... Bueno, é igual. Gracias. A ver, quen entende de perlas? Vou aquí á zona peligrosa, mon. Tes algún destos de perlas? No. Nadie ten un collar de perlas? Si, home, é típico ter... Que tipo de perla é? É a perla, é a japónica. Hai a perla japónica, fina e a babosa. Esta é perla... Porque tú tes algún collar, non? Sí. E os teus de que precio son? Non sei. Non sabes, va. É perla cultivada, Roberto. Perla cultivada. É perla cultivada, bueno, sí. é de piscifactoría. Non é salvaje. É de piscifactoría. É de piscifactoría. Bueno, pues non pasa nada. Perla de piscifactoría. Pero é boa, Sí. É Non ten por que de... ser mala. Sí. O rodaballo é igual. Canto? De bo. Pero tú mira, señora, esta sinvergüenza. Canto? 20 euros. Ah, modo. Claro. Pero te comprou... 20 euros. Pero estou dicindo, vamos a ver. A ver, dime. Estou dicindo que son perlas. Son perlas, non é claro que plástico. son Claro, perlas. é perla. E se fora de plástico non valía os 20 Claro, euros. no. Pero non son perlas cultivadas, Son perlas de verdad. claro, se non 38 foran cultivadas, perlas non ten. caben aí, é Para que igual. saibades ten 38 perlas. Eu digo 20 Acabo de contarlas agora. Ese está. A ver, 20 non, moito máis. Pero moito máis de 20. Espera, canto dixeche? 150. Más de 150. Moito máis de 150, hombre. É 150. É que non están faltando respeto. É que xa que temos un presupuesto bestial. Sacamos un colar de perlas auténticas. Por favor. Isto vale mucho dinero, hombre. No, xa dixen que vale máis de 150. Que morreu aí? Que falta aí? Para ver despois, tranquilo. Estaba mal. Foi agora de repente. Sal de aí, por favor. Salte de aí, por favor.
acabamos hoxe o programa, salte de aí. Vou para este lado que é máis tranquilo. Máis de 150, vale? Vale muchísimo dinero. ¿Canto lle botas tú? 5.000. 5.000? Sí. 5.000 euros. Sí. Home, temos presupuesto, pero tampouco estamos No, chalados. espera. Pero me gusta que dixera 5.000. Máis. Está ben. Está ben. Porque aunque non creades, vale menos de 5.000. Vale menos, sí, sí. ¿Qué? ¡A la mierda todo! Claro, espera a cabeza eu, que levo, pero por favor, que levo esta semana 10 programas e me va a romper a cabeza. Entonces, Eu tamén 2.50 quedaba corto, eh? Canto? 2.50. 2,50 non é exacto. 2,60 tampouco é exacto. Buscamos o precio exacto. Mira, Roberto, aquí tedes dúas persoas con perlas no... Sí, que levan perla encima. Sí, as dúas. Ah, sí, hai ali, sí. Ah, Cuidado, ese é parecido ao noso, Moita bichería eso, Cuidado. Que tal? Hola, Como te chamas? Pilar. Pero o teu parece... No, Auténtico. o teu é bon, No, é chatarra. Chatarra pura. Bueno, pero o teu é parecido ao que temos ali, non? Parecido. Pero é perla, a túa é perla? No. É plástico? Sí, más o menos. De los chinos. No. Sí. Claros engañando, é bueno, O que levas tú, eso sí que é trangallada, non? Eso sí que trae. É trangallada, tú sabes. Perfecto. Trangallada. Ostras, aquí arriba fai calor, Aquí arriba. Aí arriba. Puf. Caen como a páxaros aí arriba. Dime, 1.500. 1.500. Sí. Vale menos de 1.500. Cantos quere por 1.500? Vale. 40. Está entre 150 e 1.500. 540. 540, no. No, bueno. No, esta sí que é boa, Aí é. Esa é boa, É. É boa, É sí, boa, sí, sí. E ten a marca da plata aí. Sabes que pasa? Que non é cara. Ai, é. Non é cara, que é cruz. Tú sábelo, non? No. Se acerto é para min. Pero non bicho no ensayo, non bicho precio. Non sei canto vale. Eu diría 300. No, non son 300. Quérelo tocar? No, vamos a enseñar así. Estaba fuertemente atado aí. Fuertemente anclado, sí. Sí. Muy fuertemente anclado. Vamos a enseñar por aquí para que vexan con máis... Sin tocar, Non se pode tocar, Cuidado. E basta o sitio aí. Ai, Dios mío. Pero sal de aí. 500 euros. Porque os vos que son moi vos de perla moi buena, canto valen? 1.500. 1.500, Claro. o que xa é moi bo. Que sea muy bo, claro. O teu que é? Fantasía? Sí, é fantasía, sí. Pero este, mira, ten bo aspecto, Sí. Ten bo aspecto. Eu non escoitei ainda o precio, non? Non se dixo o precio ainda. Non temos... Oxe non hai, polo que seña non hai chamadas. Non hai hoxe. chamadas, non? Hoxe non hai chamadas. Calquer cousa, Pode ser calquer cousa. Está a xente de San Juan. 150, máis de 150. 250. Está entre 150 e 300. Sí. Entre 150 e 300.
200. No. 100. ¿Qué? ¿Canto? ¿Canto? Dice, señora, vai a rascar o carallo. No, que... Mandaron a mí 2 o 3 veces xa. Esto vamos a acabar mal, ¿eh? Sí, no, sí. 2,10 no. 2,70 tampouco. 2,80 tampouco. 2,40 tampouco. Canto? Canto? No. 185 tampouco, no. ¿Canto? No. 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 Pero acaba en número... Acaba, non acaban decimales, acaba ben, correcto. 249. Está entre 150 e 160. 159. 159, ¿eh? ¡Ahí o tes! Este señor, abra aí. 150. Atención, atención que hai un problema. Esta señora dice que dixo 2 veces 155. Moi ben, tomarémoslo en cuenta, Sí. pero vamos a dar o collar ao señor. Vai por aí. Isto vale 155 euros. Sí. Que ten caixa? Non, a caixa non, que vai levar posto. Ven Vas por a aquí. poñer? Oh. ¡Ole! ¡Sí, señor! ¡Ostras! No, no. Cambiou a cara, Cambiou a cara total. Oye, ten cuidado, non vayas así por zonas peligrosas. Digo zonas peligrosas en todos os sentidos. Quer decir, felicidades, felicidades. Un aplauso para él que leva o colar de perro. Bueno, seguimos nesta noite de San Xoán. Bueno, noite de San Xoán non, noite de San Xoán foi onte, pero hoxe ainda é San Xoán, hasta a 11 da noite. Vámonos á panadería, ven aí a panadeira, xa dixeron as señoras, ven aí a panadeira. Alguén non come pan? No, pan come todo o mundo, verdad? Sí ou non? O médico non lle quita o pan a naide, non? Pode che quitar... Digo, o médico non lle quita o pan a naide, dice, tampouco lle dá.